Bo día a todas e a todos. Primeiro de todo, quixera agradecer á Facultade de Historia da UVigo o feito de contar comigo para chegarvos a miña experiencia profesional e personal a estas jornadas de orientación profesional. Eu chámome Tania Carreira e teño 39 anos. Actualmente son técnica de xestión cultural no Concello de Zas. Son traballadora deste Concello dende finais do ano 2017 e con distintos postos. Fun técnico de turismo, de patrimonio e actualmente, como xa dixen, de xestión cultural. Fume presentando as distintas convocatorias que foi sacando o Concello todos estes anos. Engadir que tamén son estudiante do grado de Xeografía e Historia na UVigo. Como acabei traballando no Concello estudando Historia, compaxinando traballo e estudos? Primeiramente, decir que son diplomada en Turismo pola UDC e conto cun máster en Planificación e Xestión de Destinos e Novos Produtos Turísticos. Antes de decidirme a facer esta diplomatura, fixen un ciclo superior de Administración de Sistemas Informáticos. Sempre me gustou a informática e sempre me gustaron as novas tecnoloxías. E isto estáme servendo actualmente para facer máis do que me require o meu posto. Fixen as miñas prácticas da carreira nunha axencia de viaxe, gustábame, pero realmente non era o traballo que eu estaba buscando. As prácticas do máster fíxenos nun hotel e tampouco era o traballo dos meus soños. Non me considero unha persoa que serva para estar sentada longas horas detrás dunha mesa ou dun mostrador. Traballei como técnica de turismo na Asociación Profesional de Turismo da Costa da Morte e no Faro de Cabo Vilán. Este último traballo si me parecía apaixoante, tanto polas funcións desempeñadas como polo lugar en donde as desempeñaba, pero por distintos motivos acabei xestionando unha casa de turismo rural en Ourense. Non me disgustaba o traballo, pero tampouco era o traballo da miña vida, así que no ano 2017 volvín para Zas. A Deputación da Coruña ten unhas convocatorias de subvencións para os concellos da provincia para a contratación de técnicos de turismo e técnicos de patrimonio, técnicos de cultura e de animación sociocultural. E o meu concello, así como outros da provincia, recibiran unha subvención. Así que ese ano presenteime a unha das convocatorias. Quedara de segunda, pero tiven a sorte de que a primeira renunciou ao posto e entrei eu. Foron contratos de 6 meses en distintos postos, como xa dixen ao principio, por esa dependencia da subvención da Diputación, ata este ano que sacaron a praza de funcionario interino. Eu vía que no meu traballo executaba distintos proxectos que estaban relacionados coa cultura ou co patrimonio, así que decidín facer o curso de experto universitario en xestión cultural da USC. Foron as prácticas deste curso, feitas en Xeitura, en Allariz, onde coñecín a Begoña. Neste momento xa me rondaba na cabeza matricularme en Historia ou Historia da Arte, pero estaba traballando e non podía asistir ás clases. Tamén pensara na UNED, pero non é un método que me gustase. Así que foi ela quen me falou da opción da semipresencialidade da Facultade de Xeografía e Historia da UVigo, así que ese mesmo ano non o dubidei e matriculeime no grado de Xeografía e Historia. Creo que foron diferentes casuísticas e decisións que fun tomando ao longo da miña vida, consciente ou inconscientemente, as que me foron levando a coñecer determinadas persoas que, de alguna maneira ou outra, foron despertando en min a paixón pola historia, pola cultura e polo patrimonio e ir facendo o meu camiño, ir decidíndome cara a onde quería ir. E así foi como rematei no grado de Xeografía e Historia da UVigo. Pero non contenta co grado, o ano pasado matriculeime tamén na UVigo no máster de Xestión, Protección e Valoración do Patrimonio Cultural porque o podía compaxinar co meu traballo e polos mesmos motivos que xa comentei antes. E así foi, de unha maneira resumida, como rematei no grado e no máster e traballando ao mesmo tempo. Pero, supoño que o que máis vos interesa é saber como presentar as convocatorias dos concellos, que non deixan de ser unhas oposicións. Así que, onde podemos atopar as convocatorias dos concellos? Pois no Boletín Oficial Provincial. Este boletín é unha publicación de carácter oficial, no que se publican as disposicións de carácter xeral, as ordenanzas, actos, edictos, acordos, notificacións, anuncios
e as demais resolucións das administracións públicas de ámbito territorial provincial. Estas publicacións están xestionadas polas distintas diputacións e o que estamos vendo na pantalla corresponde á web do Boletín Oficial da Deputación da Coruña, que no meu caso é o que miro a diario. Neste caso, pois, por búsqueda de subvencións para o traballo. E aquí, pois, en onde teremos que estar pendentes, pois é aquí en onde saen publicadas as bases dos procesos de selección dos concellos. Unha vez que temos localizado un anuncio dun proceso de selección técnico de turismo, de patrimonio, de cultura, incluso personal para bibliotecas ou outro que nos interese, debemos revisar se cumplimos os requisitos que piden. Vale. En xeral, nas convocatorias hai 2 tipos de requisitos para as persoas aspirantes e dependen de cada concello. Os requisitos de carácter xeral, por exemplo, nunha convocatoria dun concello, creo que recordar que este era para os requisitos de carácter xeral para un técnico de turismo, pois ter nacionalidade española, posuir a capacidade funcional para o desempeño das tarefas, ter cumprido os 16 anos de idade e non ter acadado a idade máxima de xubilación forzosa, non padecer ningunha enfermidade que impida o desenvolvemento das tarefas e non ter sido separado mediante expediente disciplinario nin atoparse en inhabilitación absoluta para prestar un servizo en calquera das administracións. E en canto aos requisitos de carácter específico, pois van a depender do posto ao que aspiremos. Pois neste caso, un técnico de turismo, os requisitos específicos serían estar en posesión dunha titulación universitaria, estar en posesión en condicións de obter antes da data de finalización do prazo de presentación de solicitudes calquera das titulacións universitarias que vemos na pantalla, en onde se inclúe o grado de licenciatura en Historia, o grado de licenciatura en Xeografía e Ordenación do Territorio, o grado de licenciatura en Historia da Arte, as de Turismo e Humanidades. Posuir o CELGA 4, o equivalente ou superior. Se non se tiver este requisito, pois hai que facer un exame e ter o permiso de conducir, B. Nas bases tamén se soe especificar as funcións do posto, pois neste caso estamos vendo as funcións dun técnico de patrimonio, pois atención e dinamización de museos e centros de interpretación, deseño, planificación, organización e execución de proxectos, atención personalizada de visitantes, avaliación de actividades, elaboración de informes, comunicación e divulgación a través de distintos medios de comunicación e outros canais, organización do espazo, e finalmente outras labores que poden ser encomendados polos superiores. Tamén é moi importante o prazo de presentación de solicitudes, sempre se conta dende o día seguinte ao da publicación do anuncio da convocatoria no BOP. Eu coñezo xente que quedou fora por presentar a documentación o mesmo día que o anuncio saliu publicado no Boletín Oficial. Está fora de prazo. Entonces, unha vez que vemos que cumplimos os requisitos, pois temos que enviar a documentación. Que documentación temos que enviar? Pois normalmente ao final das bases hai un modelo de solicitude e xunto con ese modelo cuberto temos que enviar o documento nacional de identidade, o documento acreditativo de estar en posesión da titulación que se exixe, o certificado de aptitude do CELGA 4, o CELGA 4 hai que pedilo no instituto onde fixamos o bacharelato, e a relación numerada dos méritos, e os documentos justificativos, é dicir, as fotocopias de todos o que entreguemos como mérito. Unha vez no proceso, deberase estar pendente da sede electrónica dos concellos. Normalmente, por menos na provincia da Coruña, sería sede.páxina do concello. Por que? Porque aí é onde se ha publicado todo o procedemento, dende o anuncio da listase provisional, listase definitiva, ata o nombramento do xurado e a convocatoria do exame.
Iso, como dixen, o primeiro que sale é o listaxe provisional. En caso de que haxa algún erro de algúns dos participantes, pois que non presentou o DNI, que lle faltou por presentar o CELGA 4, que non presentou cuberto o modelo de solicitude, pois dáse un tempo para que poida solventar ese erro. 2 días, 5 días, 10 días, eso xa depende de cada procedimento e depende de cada concello. E se leva esa listaxe provisional despois a listaxe definitiva, desde que pase ese período para solventar os erros. En caso de que todos os participantes pois enviaran ben a documentación, a listaxe provisional se leva a listaxe definitiva. E normalmente é aí xa en onde se fai o nombramento do xurado e se convoca o exame. Ponse un día, unha hora para un lugar para a realización pois, da proba, se unha, ou das distintas probas en caso de ser máis que unha. Unha vez feitos o exame, nada, sacas un listado de persoas aprobadas por orden de puntuación de maior a menor. Proceso de selección. Suele ser concurso-oposición. A fase de concurso non é unha fase eliminatoria e sempre se leva a cabo posterior despois da fase de oposición. Esta fase consiste na comprobación, avaliación e a calificación dos méritos alegados e justificados polos aspirantes. E a fase de oposición, que pode contar de unha ou de varias probas e nas que se debe acadar unha puntuación mínima para non quedar excluído do proceso. En caso de que non se acade esa puntuación mínima, xa non entras na fase de concurso. Normalmente, pois, son sobre 100 puntos ou sobre 10, daría igual, pero 70-30 ou 60-40. Sempre vale máis a oposición que o concurso. En canto á fase de concurso, pois conta a formación e a experiencia laboral. A formación, pois, teñen en conta aquelas accións formativas relacionadas co posto de traballo de distintos cursos, pois, dependendo do posto, pois, é de turismo relacionado con turismo, con patrimonio, se eres guía de turismo, os distintos cursos. Normalmente, pois, cada X horas, pois, tes unha puntuación, pois, por exemplo, cada 30 horas de formación, pois, 0,5 puntos ou un punto. E despois, en algunhas convocatorias tamén valoran idiomas, pois, se tes o B2, tes 0,5 puntos máis ou un punto máis. Pois, e despois a experiencia laboral, pois vai por mesas de traballo, X mesas de traballo, X puntos. Normalmente tamén fan diferenciación en se nunha administración ou se nunha empresa. Pois se isto vale 30 puntos, pois 15 de formación, 15 de experiencia laboral, por exemplo. Iso tamén depende de cada concello. E xa a fase de oposición, pois pode haber tres tipos de probas ou só dous. Iso xa depende tamén de cada un. Un exame test do tema que pode ser o temario xeral, onde pois, están as leis xerais, Constitución Española de 1978, sobre o Estatuto de Autonomía de Galicia, o procedimento administrativo, as competencias das administracións locais, etc. No exame test de temario específico, pois depende de que posto sexa, pois serían preguntas relacionadas coa legislación en materia de turismo de Galicia, no caso de turismo, de patrimonio en caso de patrimonio, e, bueno, preguntas relacionadas tamén sobre o concello en cuestión, sobre o patrimonio do concello no que estes facendo a proba, sobre a súa cultura, sobre os espazos museísticos, normalmente sobre o concello e sobre o seu destino, amplían o territorio. E despois, pois, un exercicio práctico, que pode ser, pois, algún proxecto de posta en valor para un determinado ben cultural. Unha vez, como dixen antes, que teñas aprobado o examen, sacarase un listado coas puntuacións ordenadas de maior a menor e farán o chamamento para incorporarte ao posto de traballo. En que consiste o meu traballo, ou en que consistía o meu traballo todos estes anos?
Nada, eu simplemente vos quero contar algún dos proxectos dos que quizás me sinta máis orgullosa de haber sacado adiante e que, bueno, son proxectos que requeriron moitas horas de traballo, simplemente para que vesades pois un tipo de traballo que pode realizar un técnico de turismo ou de cultura ou de patrimonio nun concello de Zas máis alá do día a día. Vale. Pois nada, un dos proxectos que levei a cabo ao pouco de empezar a traballar no Concello foi levar o expediente para que a Carballeira de Zas se declarara a Festa de Interese Turístico de Galicia. La verdade é que foi difícil porque eu nunca asistira a esta festa e la verdade é que foi un exercicio de investigación sobre esta festa para facer unha memoria e facer un informe de valor cultural para poder enviar á Xunta para que se declarara a Festa de Interese Turístico de Galicia. Conseguímolo e super orgullosa. Outro dos proxectos que levaron moitas horas de traballo foi a homologación dunha ruta de senderismo, a Ruta da Auga de Zas. Solicitáramos unha subvención para a Xunta de Galicia para homologar esta ruta, xa tiñamos o proxecto feito e fora en época de Covid. Nos enviaran, nos dixeran que nos concederan a subvención en agosto e tiñamos que justificar a subvención antes do 15 de novembro, creo recordar. Entón foron 3 meses de traballo intenso. É dicir, pola mañán era estar no monte cos traballadores, limpando nos camiños, colocando pontes, pois acondicionando a ruta para que se poidera homologar. Estar en contacto coa Federación Galega de Montañismo, que é quen homologa, quen se ten que dar un número, neste caso PRG 250 ou da Ruta da Auga, o responsable deso. Pois era polas mañáns estar no monte e polas tardes era estar en oficina diseñando os paneles informativos. Esta ruta levou 4 e tamén o folleto. 3 meses intensos de traballo, pero que, bueno, que a día de hoxe sigue sendo unha ruta moi ben valorada. De feito, miramos cada pouco os comentarios que nos deixa a xente no Google Business, vale? E la verdade que estar vendo comentarios como que ruta impresionante, Fervenzas a la cual más bonita, naturaleza verdísima y mucha agua, muchas veces le damos más mérito a lo que fuera, a lo de fuera, que lo que tenemos aquí. Esta ruta en concreto muy pocas la superan. O una de las rutas más bonitas que se puede hacer en Galicia, sin duda alguna, una ruta preciosa, o este comentario de el sendero mejor señalizado de Galicia, totalmente recomendable, y se nota el cariño del diseño de su itinerario. Entonces, non sei, ler comentarios como estes pois tamén fai que cada vez fagas mellor o teu traballo, non? Vale. No Concello de Zas temos un escritor, Enrique Labarta Pose, que levamos varios anos intentando que a Real Academia Galega lle dedique o Día das Letras Galegas. Enrique Labarta Pose, tamén no ano 2021, fixen o diseño dunha exposición. Era unha exposición para estar fora, nun paseo fluvial. Son 8 paneles e son de madeira. Esa exposición, pasou por distintos colexios para dar a coñecer a obra e vida deste escritor e para o ano que ven esperamos levala ao Pazo de Fonseca, con lo cual xa salimos da Costa da Morte e empezamos a difundila fora do noso ámbito territorial. Despois da exposición, xunto co Consello da Cultura Galega, diseñamos unha ruta literaria, Enrique Labarta Pose na Costa da Morte,
E, posteriormente, pois, o Concello de Zas pois, editou un folleto sobre a vida e obra de Lagarta Pose, donde está incluído este roteiro cultural. E nada, o ano pasado, creo recordar, sí, o ano pasado, tamén me tuven que encargar de facer a memoria para que a Carballeira de Aballo pois entrara no catálogo galego de árbores senlleiras como formación senlleira. É unha carballeira que ten cerca de 300 carballos e algúns deles pois teñen 200 anos. Entonces é un espazo natural único no noso concello e tamén, único na Costa da Morte, na miña zona, non? Estas son algunhas pinceladas, como dixen, do meu traballo, fora do día a día. E, pois nada máis, solo me queda agradecervos a vosa atención, que teñades suerte na vosa andadura profesional e nada, pois para calquer cousa, aquí estou. Moitas gracias.